As preocupacións no sector pesqueiro continúan. A polémica xerada arredor do reparto e dos históricos desemboca en decisións que poderían levar embarcacións a desaparecer. Segundo o patrón maior de Portosín, Isaac Gaciño, o comportamento de algúns armadores está a provocar un efecto dominó que ameaza o futuro do sector local. Os armadores están facendo o que eu facería tamén, é dicir, se sei que vai haber un reparto e non teño históricos, o día de mañá non vou ter nin, teño que amarrar o barco para sempre. Non está ben, se hai un reparto, unha clase de reparto, pois está ben, o peixe que che corresponde a ti, que che corresponde a ti, que che corresponde a ti, pero non por históricos, sino que estamos facendo que ahora vender a baixo precio, tirar os precios para o día de mañán. Cada un mira polo sí e, claro, eu facería o mismo, pero está mal feito, non polos armadores, sino polo clase de reparto que queren facer. Na súa opinión, a falta de criterios claros no reparto e a venda a baixos prezos están a debilitar a actividade pesqueira local e a condenar embarcacións a desaparecer. O escenario que describe o patrón maior pon sobre a mesa dúas cuestións centrais, como repartir os cupos e os permisos de maneira xusta e como evitar que a economía do mar se desgaste ata obrigar a destrucción dos barcos.